vou facer un pequeno vídeo para pasar un poquinho a XPath. Este vídeo corresponde á unidade 6 do módulo de marcas. Vale, cando entramos nesa unidade, dentro do que siga o noso material de recursos complementarios, temos unha serie de archivos que xa expliquei para de que era cada un deles. E vamos nos centrar agora neste primeiro paso no exercicio, no documento 2, que é un repaso de XPath e os primeiros usos da linguaxe XQuery, vale? Este documento, estes archivos, cando descarguedes a carpeta esa, vai nos crear unha carpeta con todo o material. Dentro do material tedes por unha parte os documentos de teoría, que por exemplo vamos a centrar neste, a ver se nos abre. Vamos centrar neste documento e despois tamén tedes as coleccións que son os ficheiros XML que nos fan falta para poder facer os exercicios, é dicir, centrados en calquera delos. Entramos en calquera deles e vedes que están os archivos XML. Estes son archivos, por exemplo, dunha colección, porque acabas de abrir agora, vale? Por que colección? Bueno, porque a nivel de traballar con base de datos XML, pois sempre se fala de coleccións. Unha colección ven sendo unha base de datos. E dentro da colección que imos a ter ficheiros XML. Estes ficheiros que veñen sendo, se facemos unha comparación con base de datos, estes serían as distintas tablas da nosa base de datos, vale? Entón, temos aquí colección pruebas, temos distintas coleccións que van a facer falta para distintos exercicios que hai por aí lanzados por se queredes repasar. Tamén aproveitamos este repaso que vamos a facer, bueno, o documento este PDF, deixando un poquinho máis pequeno, fala un poquinho da teoría, de que é XML, de por que aparecen as bases de datos nativas, e fai toda unha primeira parte de configuración e instalación dunha ferramenta para traballar con ficheiros XML, é dicir, da ferramenta SysDB, vale? Podemos botar un vistazo, pero bueno, isto xa tedes vídeos da instalación de SysDB subidos á plataforma. Entón, o que vou facer agora é vou arrancar o xestor SysDB, aquí eu xa teño instalado, e vos tedes vídeos aí e pasos para instalalo, e a partir deses pasos pues, vamos a traballar con, bueno, facer os primeiros exemplos de consultas XML. Se vos fixades, aquí no PDF están documentos XML, pois por exemplo, de departamentos.xml, empleados.xml, bueno, temos unha información. Cando descarguedes o meu material de traballo, pois dentro dunha destas coleccións van a estar esos ficheiros XML, por exemplo, neste que xa descargamos, xa vedes que está aquí o ficheiro departamentos, está o ficheiro empleados, e vai haber distintos archivos máis, vale? Entón, o primeiro paso que vou facer é vou arrancar Exist e vou a crear esta colección, é dicir, vou subir os archivos estes ao meu entorno de traballo para poder facer as consultas. E en función de onde fixades a instalación, bueno, pois Exist o que crea é unha carpeta na ruta onde vos dixerades, cunha serie de carpetas, e a nosa que nos interesa é a carpeta binario. Dentro de binario están os ejecutables, e o primeiro ejecutable que nos interesa é o acceso directo, como irás chamarlle Startup. Startup que? Startup é o que fai que arranque o noso servidor SysDB. Vamos a arrancalo. Bueno, doble clic, hai que ter cuidado aquí. Vale. Igual lle dei dúas veces, se andamos dando moitas veces, ás veces bloquease o servidor. Está un pouco quisquilloso hasta o momento que somos capaces de arrancalo, despois xa funciona todo ben. O proceso este tarda un pouco, temos que esperar. O que estamos facendo agora, estamos simulando que estamos arrancando un servidor de base de datos, pero neste caso que traballa con XML. Temos aquí unha serie de información que nos está dando e fijadevos que nos dixa que temos o servidor arrancado. Temos o servidor está arrancado, está escoitando nesta ruta, vale? Esta ruta correspondese coa IP do equipo no que estamos, vale? Entón, podemos acceder directamente por esta ruta ou podemos poñer un localhost. No noso caso, fixadevos que o acceso que imos a facer é un acceso web, un acceso por navegador. Vou abrir un navegador para esta consola é boa cousa non cerrala, vale? Porque eso significa que o servidor está arrancado. Se por algún motivo temos problemas e nos vai mal, temos outro acceso directo que é para tirar abaixo o servidor, vale? Tedes outros vídeos onde explico isto con máis detalle. Vou minimizar isto e vamos entonces a arrancar un localhost. Pues para que nos arranque, que esta máquina virtual é nova, arrancamos o localhost e o servidor Exist está escoitando no porto 8080. Cando poñamos doble clic aparece o servidor Exist, vale? Esperamos un minuto, vai nos preguntar un usuario. Aquí vamos a entrar, validar o noso sistema con login, vale? O login, no meu caso, puse unha contraseña admin abc123.com, pero vos aquí puxerades no momento de instalación, porque no momento de instalación pide esta contraseña. Vou facer login,
Entonces ahora mismo xa estamos dentro do que sería o noso gestor de ficheiros XML, vale? Hai moitas cousas por aquí, tedes outros vídeos que subí onde explico isto, xa non me paro, nos vamos ir ao que fai as consultas. Isto é a ferramenta que vamos a utilizar para facer as nosas consultas XPath ou XQuery, porque aquí, con esta ferramenta, podemos facer tanto consultas XPath como XQuery, vale? Tedes outros vídeos onde explico como traballar con isto, eu vou ir directamente xa a crear a nosa colección e despois a facer as nosas consultas, vale? Temos aquí un carpeto onde tu vedes que non teño absolutamente nada creado. Vale, vou minimizar isto, tal como vos dixen, para crear a colección. Pódese facer desde a interfaz esta web, se pode crear a colección. Crear a colección é crear a nosa base de datos e despois meter nela os nosos ficheiros XML cos que queremos facer consultas. Podémoslo facer desde aquí ou desde un ejecutable que temos aquí na mesma carpeta temos o cliente, este é un cliente Java que o que fai é conectarse a ese servidor. Para min creo que é máis intuitivo e máis rápido facelo desde aquí. Arranco este cliente. Cando arranquemos este cliente, bueno, aparecenos unha pantallita deste tipo. Este tipo é o que nos di, digamos, un cliente Java que se nos vai conectar ao noso servidor de base datos XML, poña a contraseña abc123.com. Esta, no meu caso, porque no meu caso, vou dar a conectar, ahora mismo estamos nos conectando xa ao noso servidor de base datos, vale? Os ficheiros que metamos aquí van ser despois disponibles desde a interfaz web de aquí. Entón, o primeiro que vou facer é, se nos acordamos, dixemos que había unha carpeta que tiña, bueno, descomprimir o material que temos da plataforma e vou a crear esta primeira colección de pruebas que dixemos antes, vale? Vamos a crear a primeira colección de pruebas. Entonces aquí temos distintas opcións e temos unha que é crear unha nova base de datos. Almacena 1, non sei que, non sei cuánto, crear unha nova colección. Vamos a dar a crear unha nova colección. Voulle chamar, pois, por exemplo, como se chamaba aquí, chamase colección pruebas, voulle chamar, bueno, voulle chamar pruebas e xa está. Bueno, poñémoslle colección probas para que sepades que estamos con esta. Vou a crear unha colección probas e agora fijadevos que xa aparece aquí a colección probas, vale? Vou entrar nela, doble clic para entrar nela. Entonces, este paso que fixemos foi como crear unha base de datos en MySQL. Agora o que temos que facer é crear as nosas tablas. Se nos entramos en colección pruebas, vedes que temos distintos archivos. Bueno, pois agora o que vou facer é subir este botonciño de aquí. O que vai a facer é almacenar archivos. Teño que lle dicir que archivos queres subir, que tablas queres crear. Como eu teño creado no escritorio unha carpeta que se chama marcas 26, como aquí teño que acabo de descomprimir agora, teño a colección pruebas, vamos primeiro ir un a un, vou a seleccionar este archivo, vale, vamos subir, vamos a cerrar, temos que ir pouquinho a pouco con cada un deles, vale, vamos a seleccionar departamentos nuevo, no, empleados, seleccionar ese archivo, vale, vamos a cerrar, de momento eu creo que me chegan con estes, bueno, vamos a meter os produtos tamén, vamos a meter os outros, vamos a seguir subindo algúns, o de produtos tamén, vamos probar se non deixa subir dous xuntos, pero isto antes daba problemas, vou intentar subir isto, se ve se me deixa subir, damos a cerrar, parece que sí, vale, temos os archivos xa subidos á plataforma, agora nos podemos ir ao noso entorno web, no noso entorno web, aquí, no localhost, onde temos os nosos datos, entramos en DB, temos aquí, vamos a refrescar a consulta, vale? Dicimos ya OK, recargamos a página, directorio, DB, aquí vemos a nosa colección pruebas e aquí xa estamos vendo os nosos archivos que acabamos de subir, vale? Temos un archivo de departamentos, daqui podemos consultar o archivo de departamentos sin problema, bueno, empleados, departamentos, podemos borrar de aí, produtos, estamos los vendo todos, es decir, estos son nosos archivos, vale? En calquera momento podes cerrar para que non se vexan, non é eliminalos, vale? Simplemente cerralos para que non estean aí en pantalla. Entón, agora nós xa estaríamos en condicións de facer consultas XPath ou XQuery contra estos ficheiros, coa ventaxe, desde aquí, coa vantaxe de que nos vamos a poder cruzar os datos das distintas tablas. Vale, entón, se vamos ao documento PDF que teñamos con exemplos, vale? Unha vez que temos todo isto, aquí, bueno, vamos a empezar a fazer consultas básicas de todas estas. Fixadevos que aquí explica todos os pasos, ao mellor algunha cousa non está actualizada de todo, porque estes apuntes son de fai anos, pero bueno, a idea é a mesma, vale? Ben, entonces quedamos que podemos facer as consultas desde aquí. E se vos acordades tamén había o entorno que fixemos antes, para subir os ficheiros teñamos este ficheiro de aquí, vale? Isto era o que eu vos dixen que usábamos para, para crear as consultas.
vale, para subir os ficheiros. Eu se podo entrar nun destes archivos, vedes que desde aquí tamén, solo por curiosidade, vedes que o podedes visualizar tamén desde aquí, vale? Bueno, podedes ver de dous sitios, podedes borralos, podedes facer eso, podedes, o se poñemos encima dun se queremos borrar a consulta, temos aquí tamén herramientas de consulta. Que significa esta herramienta de consulta? Pois que eu desde aquí me abre esta pantallita e eu podo facer consultas sobre esos archivos. É dicir, podemos utilizar este entorno tamén para facer consultas. Algo deste estilo aquí, poñamos unha nova consulta aquí, porque non vais a pegar, control V, daríamos ya a ejecutar, bueno, e vedes que me está facendo a consulta tamén, vale? Isto é unha expresión XPath, que está buscando todos os empleados, é dicir, podemos facer as consultas desde os dous sitios. Cal é a diferencia entre un e outro? Bueno, cando temos que consultar unha tabla sola, desde aquí, podese facer sin ningún tipo de problema. Cando queremos mezclar datos de dúas tablas, eu creo que é máis interesante facelo desde a parte web, vale? Esa mesma consulta que fixen aí, se a pegamos aquí e executo, aquí temos un tema que é, un segundo aquí, que isto se me sublime por aquí, un segundo. Bueno, se poñemos se poñemos aquí unha consulta, vale, fijaros que media versión que estamos utilizando de Xquery, unha consulta, lle dou a evaluar, tamén vai facer aquí abaixo a consulta, vale? É dicir, podemos facer os dous sitios, podemos facer as consultas dos dous sitios, sacar os resultados de aquí ou sacalos desde o cliente que temos aquí na parte de abaixo. Se o seguimos facendo desde aquí, vamos ahora a intentar revisar algún ejemplo de XPath, vale? Fijadvos unha cousa importante que hai aquí, vale? Cousa importante, vamos a empezar a facer estas consultas. Entón, estou na tabla empleados, fijadvos que eu teño moitos archivos aquí, vale? Cando eu poño barra empleados, se non lle indico de que ficheiro deste quero que me saque os datos, el vai a buscar esta información en todos os archivos que hai aquí. Vale, entón vamos a ver o primeiro exemplo. O primeiro exemplo é que eu teño cargados empleados, vale? Se vos fixades, aparecen estes empleados e o que vai facer é buscar en barra empleados, en row, barra empleados témolo aquí, vai entrar en row e vai pintar isto. Pero se eu tivese esta estrutura de empleados en máis sitios, tamén me sacaría, buscaría tamén os outros archivos, vale? Entón, cando nos saque resultados raros é porque esta ruta non a estamos poñendo correcta ou é porque non lle estamos indicando con que archivo queremos que faga a consulta, vale? Vouno explicar máis lento. Fixadvos a consulta que teño e fixadvos que antes vos dixen que había un archivo, vou cerrar isto, que eu non subía cando nos metemos cando subimos os archivos hubo un que deixei que sin subir. Vou non subir agora. Se vos acordades, deixamos departamentos nuevo, creo que era, sin subir. Vou non subir agora. Vale. Entonces apareceu departamentos nuevo. Vou minimizar isto, se recargo a página ou se refresco, temos aquí un refresco me parece, ou se non, bueno, recargar a página, vai aparecer xa o ficheiro departamentos nuevo. Vale. Vamos a entrar outra vez aquí, colección pruebas, temos o departamentos, vale? Temos o departamentos nuevo. E antes, se vos acordades, fixemos unha consulta, temos aquí unha consulta que era para os empleados, en vez de poñer empleados vou poñer departamento, non sei como se chamaba o campo. Vamos a mirar como está departamentos. Departamentos, temos que poñer así tal cual isto. Vamos aquí, departamentos. Vale. E agora vou poñer título, bueno, DevRow, mellor, vamos a poñer DevRow, que me vale igual. Un segundo solo, vale, para que vexades o problema que vos ides encontrar seguramente alguna vez. Vou executar isto. Vamos a evaluar. E fixadevos o que está pasando, vale? Aparece o departamento 10, o 20, o 30, o 40, o 10, o 20, o 30, o 40. Estáme duplicando información. Vale? É super importante que entendades cando vos hayan datos mal nas consultas por que está pasando isto. Estáme duplicando a información porque eu lle digo búscame barra é unha expresión XPath que me busca o elemento departamentos en todos os sitios, pero non o busca solo no archivo departamentos.xml porque eu non lle especifiquei que tiña que facelo en departamentos.xml, estaba buscando en todos. E como teño outro archivo departamentos nuevo que ten a mesma estrutura, por eso me está duplicando a información. Vale, entón, cando poñemos consultas deste tipo, XPath, porque isto é unha consulta XPath, e temos varios archivos, e a ruta
a ruta de XPath de estos archivos coincide en varios dos archivos XML, o que nos vai a provocar eso, que nos vai a provocar é que a información salga duplicada. Isto é algo que despois se vai a arreglar máis adiante. Primeiro vamos, cando entremos con XQuery xa máis profesional, cando fagamos esta consulta, nos diremos cal é o documento no que quero que faga esa búsqueda. Vale? Isto simplemente a nivel introductorio para que vexades que se os archivos están duplicados, os rutas están duplicados, as consultas poden sacarnos cousas raras. Para evitar ese problema, vou vir aquí outra vez ao archivo, e así tamén vemos todo o proceso, e vou eliminar este archivo. Vou eliminar, sacar da colección ese archivo. Vale? Damos aquí, dinos se quero, se estou seguro, digo que sí. Este error é normal que salga, vamos aquí, voy a actualizar, xa vemos que desapareceu o ficheiro de departamentos nuevo, vamos aquí, se recargo, xa vamos a ver que vai desaparecer o ficheiro de departamentos nuevo, vale? Na colección xa non temos o ficheiro de departamentos novo, e se fago a consulta que fixemos hai un minuto, e se evalúe esta consulta, vades ver que agora xa me saca os departamentos, pero me saca solo os primeiros. Vale? Ben, dito isto, vamos a repasar as expresións XPath que temos aquí neste documento rapidamente por arriba, para que nos, para ir enterándonos, vale? Cando facemos unha consulta como esta, eu vou ir copiando e vou executando, cando facemos unha consulta como esta, o que nos está buscando é todos os empleados en row, en no, e sácanos esa información, vale? Eso tedes o documento empleados aquí, entonces o que vai entrar vai en row e vai nos sacando esta información toda, vale? Se seguimos mirando outras consultas, isto en repaso XPath, bueno, temos aquí un pouco de expresións de teoría, explícanos o mesmo que xa vimos, porque este documento fixera no seu día para un segundo curso, de, bueno, da igual, para un ciclo, para un segundo curso, non para primeiro, entonces funcionas a nivel de, bueno, como se fora un repaso do que se facía en primeiro, vale? Barra departamentos sacaríanos todos os departamentos, xa non me paro con ela, é cuestión de que vos vades, deixa ampliar isto un poquinho, que vos vades probando estas cousas, vale? Entonces barra departamentos sacaría todo, dev row sacaría dev row, cando facemos unha consulta como este tipo, vale? Agora fijadvos que estou buscando unha barra sola, ejecutamos algo como isto, aquí teño que meter as dúas barras para que me, perdón, isto quedame aquí, node, para que me saque node é unha propiedade que temos para que nos saque os nodos que temos aí, fijados que me está sacando o mismo, realmente non hai moita diferencia entre facelo así e facelo sin o node, vale? Pero devolves etiquetas dentro de row, bueno, tedelo por aquí. Se facemos algo como isto, departamentos de row de nombre, sacaría o seu nombre, sacaríanos o texto do nombre, acordadvos a expresión, a función test. O que fai a función test é o resultado que temos ao final, elimina as etiquetas e quedase co texto. Se fago algo como isto, vou sacar esta coma, ponemos isto, esta expresión de aquí, entra, busca departamentos, busca etiqueta de row, busca o valor de nombre e aquí pinta o texto. Evaluamos e temos aquí o texto das etiquetas. Acordados que estamos no ficheiro de departamentos, dos departamentos que fai? Bueno, por departamentos entran de row, non sei que despois puxen departamento, creo que puñía, no, de nombre, perdón, entra no de nombre e quedase con esta información de aquí, vale? Barra local test, quedase co texto das localidades. Barra departamento no, devolvenos, estidelas probando vos, vale? Devolve todo o departamento. Cando temos un asterisco deste estilo, vale? Cando temos un asterisco deste estilo, unha consulta deste estilo de aquí, o que está facendo é está buscando calquera elemento e dentro del pois saca a etiqueta de no, xo veré algo, vale? Que debe haber algunha estrutura por aquí mal, pero buscaría en todos os elementos que despois dentro vese unha etiqueta de no. Se poñemos barra departamentos barra asterisco, algunhas das consultas ao mellor non están ben, vale? Pero simplemente para que vades collendo a idea. Poñemos isto, buscaría os departamentos e depois pintaría todo o que habría dentro do departamento, calquera cousa. O asterisco representa sempre calquera cousa. Condicións. Acordadvos que cando queremos sacar uns datos concretos, cando queremos facer un filtrado de datos, aparece o corchete polo medio, vale? O corchete polo medio é algo como este estilo que temos aquí. Vamos a borrar isto, vamos a ejecutar, copiar isto aquí. Aquí está me dicindo, sacamos empleados, paite etiqueta de enrow e quítame solo aquel donde o departamento sea o número 10, vale? Esta coma sobra, sacamos a coma, evaluamos de novo, entonces está quedándose solo cos empleados, donde se entramos no empleado o departamento sea o departamento 10, vale? Temos aquí a consulta. Cando poñemos os corchetes xa que antes son restriccións, é dicir, queres todos os departamentos ou todos os empleados de todos os departamentos? Non, quero solo
o de departamento número 10. Temos aquí consultas con un OR. O OR é a barra vertical que xa vimos ao largo do curso. Unha consulta como esta vaime sacar primeiro empleados, enrow, apellido e aquí hai unha barra. A barra isto que significa que a maiores deso tamén me saque a parte da dereita, vale? Como se fixéramos por separado. Bueno, pois vaime sacar, non sei se hai aquí alguna cosa. Cando poñemos isto é que hai algún campo que non está ben escrito, vale? Habría que miralo por aquí. Enrow, non sei. Que a consulta pode estar mal. Selecciono os apellidos e OTP. ¿Por que non? Empleados, enrow, apellido. Podemos ir por partes, vale? Pode ejecutar esta, a ver se esta está ben. Esta está ben. Podemos ejecutar a outra. Unha barra, podemos ejecutar a outra. A ver se a outra... Esta barra vamos a sacar. Podemos mirar se a outra está ben tamén. Entonces, bueno, podemos poñer aquí a barra. Faltame esta barra, claro. Seguramente faltaba isto. Cando evalúo este, xa me está sacando todo. Vale, faltaba decir desde onde teníamos que buscar o archivo. É un OR. Sácame isto e sácame isto. Vale. A seguinte consulta que temos é quedarnos con aqueles empleados que sean fijados esta consulta de aquí, vale? Tamén sencillica. Se a pego aquí, que vai a facer? Vai a quedarse buscar os empleados, en row, todo o departamento sea o número 10, e unha vez que está aí, busca o apellido e quedase co texto. É dicir, se saco este anaco de código de aquí, o que vai facer con isto é buscar os departamentos empleados que son o departamento 10. Unha vez que estás aí, pois o que che din é, mira, unha vez que estás aí, colles o meu apellido e quedaste co texto dos apellidos dos tíos que traballan aí. Vale? Cando temos un not é para facer algo, bueno, para negar que non se compra isto. Estos sacaramos empleados donde o oficio non sea na lista e quedase co texto. Vale? É dicir, buscaría todos os empleados, entraría en row, donde antes a condición era que o oficio fora na lista, sí, pero ahora not. Negamos esa condición, que non se cumpla isto. E unha vez que estás aí, sacas un apellido e quedaste co texto do tío. Perfecto. Bueno, estas vedes que son todos iguales, vale? Podemos poñer nas condicións, que cumplan varias cousas, como se fueran basados son AND. Que me está sacando isto? Estame sacando os empleados, bueno, como a sobra, estame sacando os empleados donde o salario sea maior de 1.300. AND que o departamento sea número 10. Vale? Cando ejecutamos eso, cumplense as dúas condicións. Este AND que tedes aquí podese facer así ou podese facer con doble corchete. Doble corchete é que se cumpriran as dúas condicións. Isto significa, salvo que ves algún errata por aí, significa, deixame volver, vedes que saco a mesmo, significa, sacamos empleados donde o salario sea maior de 1.300 e a maiores desos que o departamento sea o número 10. Este é un AND, non é o OR que vimos antes, é un AND, que se ten que cumplir as dúas condicións. Se seguides hacia baixo, vale. Cando temos expresións como esta, entre corchetes, un número, por exemplo, vale? Perdón, desmontamos isto. Cando temos un número destos, o que se está quedando é co primeiro empleado. Por qué? Porque no corchete puxen un 1, significa quédate co primeiro empleado que apareza. Se puxera un 5 e houbera 5 empleados, quedaríase co empleado número 5, se houbera 5, evidentemente. Vale. Bueno, unha vez que nos quedamos con el, si aplicamos a función test, sacaría o texto, etc, etc. Temos un método que é last. O método last o que falla quedase co último empleado, vale? Un método como este, se o poñemos aquí, buscará no sistema e mirará cal é o último empleado. Cando execute, evaluaría e sacaría o último empleado que temos no ficheiro, neste caso no ficheiro empleados. Iríamos empleados e poderíamos comprobar. Se vamos ao último de todos, vai nos dicir que é o 7934, que é o que estades vendo aquí. Vale? Podes facer operacións con este lat. Se last é o último, se poñe -1, pois vai nos sacar o penúltimo empleado. É así de simple. Tamén podemos utilizar a propiedade position. Position é, quero que me saques o 3. En vez de poñer o 3 aquí, podo poñer position igual a 3. Xa non vou facer. Este é exactamente o mismo, só que despois que me pintes o apellido do tío. Count. Count é unha función que se utiliza para contar valores, vale? Tamén o tedes en base a datos. Cando fago isto, estáme dicindo, mira, vaite empleados e contame cantas en row hai, cantos empleados hai. Se o evaluades, vai me dar un número, 14. Que é o que fixo o ficheiro? Foi a empleados, entrou no ficheiro empleados que é o principio de todo e conta cantas etiquetas en row. E o resultado é o que tedes vendo aquí, que nos está dicindo que son 14 resultados, vale? Podemos facer ahora todas as restriccións que queiramos. Entra en empleados e contame cantos empleados hai no departamento número 10, vale? Exactamente igual.
Agora, cóntame cantos empleados hai que teñan, é dicir, unha vez que temos a restricción que fixemos no caso anterior, pois agora é super sencillo, bueno, super sencillo, agora é simplemente, se non me falta nada por aquí, poñer eso, e digo, mira, entra empleados, e cóntame cantos hai que cumplan esta condición. Pois mira, queres todos os empleados? Non. Quero os empleados e quero aplicarlle unha restricción que o oficio sea empleado e que ademais o salario sea maior de 1.300. E quero como os contes. Bueno, pois vai contar que hai 3 empleados que cumplen esa condición. Barra asterisco vai a contar todos os elementos que teñan 3 fillos. Barra asterisco can vai a contar todos os departamentos que teñan 4 empleados. Bueno, xa non me paro moito. Hai outras funcións, e tedelo na documentación que vos subín, que o que fan é sumar, bueno, funcións matemáticas. Unha función como esta que xa seguramente xa conocedes, sum, o que fai é suma este valor, simplemente. Entonces vai recoller todos os valores que hai, sum, empleados en row, e vai sumar os valores todos que hai dos empleados. O formato este que nos pinta pois é un formato de salida da suma, vale? Non ten maior importancia eso. Pódese configurar para que mostre o resultado sin ser nesta notación, pero non me ten maior importancia. Exactamente aquí sería sumar os empleados para un departamento concreto, quedarse co salario. A función max o que fai é saca o máximo de todos os salarios que hai. Tedela tamén en Basato, así que se parece moitísimo estas consultas ao que se pode facer en Basato. Sácame max, más de que vas a empleados en row salario e sácame o máximo salario que hai aí. Punto. O mínimo para un empleado que sea analista, a VG, que é a media, xa non me paro con isto, a media dos valores que teñamos. Bueno, este barra asterisco name, sácame o nombre do elemento no que estamos. Estas non me paro, vale? Isto vai me contar todos os apellidos que hai. E deles mirando vos. Esta nova, temos unha función concat, que tamén a tedes en base a datos, tedela en programación, tedela en todos lados, que é para concatenar resultados. É dicir, podo facer isto, sacamos empleados en row departamento 10, concatener co apellido, bueno, vades ver a ejecución se vai funcionar ben, que me está metendo o concate, súmame, leme nos empleados que son departamento 10, píntame o apellido, metes un guión e píntame o oficio. Podemos concatenar, bueno, son todas iguales, concatenar apellido, oficio, salario, sacaríanos nesta información. Temos outras funcións que tamén xa vimos na unidade anterior, cando falamos de XPath, que son empezar por algo, vale? O que un elemento empece por algún valor. Empleados en row estáme pedindo, facendo unha restricción que mira, quero que o apellido empece por A, start with C, que este elemento ten que empezar por A, e vame sacar os apellidos que empecen por A, vale? Esta xa non me paro. Conténs que exista ese valor de unha cousa é que empece, eso estou forzando a que o elemento apellido empece por A, depois que a función contáis, que tamén está, xa vos digo, en lenguaje de programación, en Basatos, significa que este valor OR estea xusto, que OR estea dentro dos oficios, é dicir, os oficios que teñan a palabra OR. Empleados en row contains, bueno, que teñan empleados, eso. E temos outra función, stringlen, que é a longitud dos caracteres, vale? Se fago con isto, se fago empleados, en row, concata, apellidos, igual, o que vai a facer é dicirme, bueno, vedes, vamos a executar un minuto, porque esta ten así un poquinho máis. Vamos a executar esta consulta. Vale, vou sacar o comando final que ella está dicindo, mira, vas a empleados, vas en row, e vas a pintarme o apellido, vasme pintar concatenar eso con un igual e vasme sacar a longitud que ten o apellido. Entonces vai poñer algo deste estilo. Mira, temos Sánchez, está pintando o apellido Sánchez, está concatenando con un igual e depois está pintando a longitud do apellido. Aquí está facendo o mismo, mira, empleados en row donde a longitud de apellido sea menor que 4. Que vai fazer isto? Vai sacar os empleados que teñen un apellido máis pequeno de 4. Vale? Cando executedes isto, pois vai sacar os apellidos que teñen menos de 4. Apellido Gil, apellido Rei, o que fose. Operador matemático para divisir, xa non me paro con isto, sumamos aquí para sumar valores. Aquí fijadvos que está facendo unha operación, está sumando o salario e dividindo entre os empleados que temos. Vale? O operador matemático de módulo, non me paro moito con isto porque ídolas executando xa as veces. Hai 50.000 funcións máis que se poden facer. Vale? Aquí é un ejercicio que tedes un ficheiro na plataforma por se o queredes facer. Non me paro xa con este, tedes solucións por aí. Bien, se seguimos hacia abaixo, agora fijadvos que xa está falando doutros ficheiros, está falando dun ficheiro universidade que o temos cargado xa na nosa colección de pruebas.
Aquí explicamos un pouquiño como traballar con as restriccións, esta hora só fixemos por elementos. Bueno, pois como podemos facer para quedarnos solo con facer restriccións polos atributos, vale? Para dicilo máis claro. Vai a universidade, saca o departamento donde haxa un atributo arroba tipo, vale? Entonces vai ir ao departamento, vai ir ao ficheiro universidade, vai ir ao departamento, vai se quedar con aqueles donde haxa un atributo arroba tipo. Vale? Ou a mellor hai algún departamento que non ten ese atributo. Se eu quixera, bueno, tens aquí a explicación, se eu quixera, isto quedaríase cos empleados que teñen salario, isto quedaríase na universidade, co departamento que teña este teléfono en concreto. Eu podo facer restriccións polos atributos tamén. Fixados que me está dicindo universidade, estáse quedando con aqueles departamentos onde o atributo teléfono teña este valor. Se executados, pois vai nos dar un departamento que ten ese teléfono, vale? E facer filtros por o valor dun atributo. Acordados que o atributo accedemos a él con arroba atributo. Neste caso, arroba teléfono. Estáme sacando os datos do teléfono este, que xa non é para nada. Departamento, mira, quero que me saques os departamentos que sean de tipo B. Significo que signifique B, pero a mí o que me din é que ten que ter un atributo que sea tipo B. Bueno, pues entramos aquí, departamento, arroba tipo, tipo B. Evaluamos esto y vamos a sacar los departamentos que son de tipo B. ¿Cómo sé que de tipo B? Porque ustedes aquí, están pintando aquí que de tipo B. Aquí es lo mismo, ahora ya son todas iguales, ¿vale? Universidad, departamento, quiero que den dos departamentos que sean de tipo A, me saque esos empleados que están en ese departamento tipo A, ¿vale? Ahora aquí quiero que dos empleados que me saques aquellos que el salario sea mayor a 2100. Si ejecutamos esto, va a nos dar se executamos isto vai nos dar que teñen que ser empleados maiores de... O sea, o salario ten que ser maior de 2100. Cando evaluemos, vai nos decir salario 2300, 2300, o que sea. Vale? De eso, sácame o nombre dos empleados que teñan máis de 2000, que cobran máis de 2100. Aquí, concatenar, como adiante, xa non me paro. Aquí, vas na universidade departamento que sean de tipo A e contame cantos empleados hai, vale? É a mesma consulta de antes, só que aplicamos count para contar cantos hai. Estos son todos iguales. Súmame o salario dos empleados, isto non ten nada, sácame o menor salario que haxa, e delas executando vas por aí, vale? Só me paro se vexe así alguna cousa, aquí sácame a media do salario, vale? Vas á universidade, departamento e concatenas, me posme o nombre, que vai ser o nombre do departamento, meterme un texto media no medio, fijaos que me meto o texto medio na medio, e despois fasme a media dos salarios des empleados. Cóntame aquí que departamentos ten máis de 3 empleados, é dicir, fijadvos esta de aquí, vamos facer esta un segundo, que lle estou dicindo, mira, vas á universidade, vas ao departamento, facemos unha restricción, a restricción que é, quero que sea certo isto, quero que o departamento teña máis de 3 empleados, cando evalúe, vai me dicir os departamentos que teñan máis de 3 empleados, vale? Sin embargo, aquí está me salindo, temos o departamento, un empleado, dos empleados, tres, estamos 4 empleados, vale, está ben, pensei que salía mal. Aquí é exactamente o mismo, só que me saca o texto desempleado, xa non me paro. Aquí tedes outro exercicio por se o queredes ir facendo. Nos archivos que vos subín, en algún lado están unhas posibles solucións, vale? Nesta parte do documento fala de que en vez de facer así as rutas como estamos facendo aquí, podemos facer referencia aos meus antepasados, aos atributos. Tedes teoría na unidade 1 e fijadevos, este non o vou facer, na unidade 5, perdón, unidade chill que me vai a sacar, vai me sacar os fillos da universidade, isto vai me sacar os descendentes da universidade. Bueno, se queredes executar é o mismo que facelo como está aquí, vale? Con barras, podíamos facer o mismo. Con este xa non me paro. Botades un vistazo por aí se hai unha cousa rara. O seguinte que habría que facer xa e fago unha pequena introducción aquí ao que sería Xquery sería introducir o que sería Xquery, porque nós hasta ahora só estamos facendo expresións que relacionaban a un único archivo, vale? Entón aquí falamos un poquinho de Xquery. Xquery é unha expresión que lee máis dun ficheiro XML, basase en XPath, tedes aquí todo un rollo de estrutura. E basicamente, dito así moi por arriba, unha expresión Xquery cumple esta estrutura. Isto imos ver despois con máis calma, vale? Pero debería ter un for, debería ter un let, un where, un order e un return. E é fácil pensar. O for é o que vai a... Bueno, é a forma de recorrer. É o noso select. Vale, select, asterisco, for non sei que. Bueno, pois for, variable, donde sea. Aquí irá a nosa expresión XPath, que é o que queremos consultar.
Let utilizámoslo para definir variables e asignar variables. O where é o where das consultas SQL. O order é a forma de ordenar. E return é o que eu quero que devolva, vale? Tedes aquí unha teoría, vamos ver despois tamén noutras partes, pero podedes botar un vistazo para que vos sone algo. Fijadevos, se eu en XPath quixera sacar, xa o vimos antes, quixera sacar as elementos mRow dos empleados, poño empleados vale mRow e executo, vale? Sacamos empleados. Se isto quixera facer cunha estructura XQuery, sería algo como isto, vale? Aquí poñamos algo. O for ten que estar sempre, vamos a poñer minúsculas, temos un for. Esta é a nosa variable, vale? Isto é a nosa consulta que queremos ejecutar XPath e este é o que nós queremos devolver. Vale, que quero devolver? Isto é unha variable que vai a recorrer cada unha destas consultas XPath, é dicir, vai se quedar con cada unha destas iteracións. E que quero que me devolvas? Devólveme precisamente esa información. Cando evalúe, estáme dando o mesmo resultado que facía con XPath, vale? Que unha expresión XQuery teña a forma FLWOR non significa que as teña que ter todas, non significa que teña que haber let, non significa que teña que haber un where, non significa que teña que haber un order. O return sí que debería de estar, vale? Pero non igual que en base a datos cando faces un select asterisco from, non sei, usuarios, non ten que haber un where, podes sacalos todos, nin ten que haber un order. Vale, aquí temos outro exemplo de outra XQuery. Pois mira, ahora non quero que mo saques todos, ahora quero que me saques solo o apellido. Si $emp ten esta información de aquí, eu podo acceder ao apellido, creo que se chama así, vale? Porque eu teño aquí, fijadevos, entonces vou a evaluar isto e vai me devolver o apellido, vale? É exactamente o mesmo que facelo con XPath. Non vedes diferencia ahora con XQuery, pero non vedes diferencia porque o estamos facendo precisamente con un único archivo, vale? Cando necesitemos máis, xa cambia un poquinho o conto. Cando temos let, nós podemos traballar aí, definir aí variables. Vamos ver un minuto isto. Estou facendo un for que me recorre os empleados, como antes. Estou definindo unha variable apellido. Estou definindo outra variable $office, vale? Que entrar en emp. Estou ordenando por oficio, estou devolvendo unha información, vale? Vamos a evaluar a ver se isto me funciona. Fijadevos a sintaxis, vale? Vamos a fijarnos aquí un poquinho. Non sei se podo emplear isto máis, sí, creo que sí. Temos un for que vai a recorrer cada unha das etiquetas mRow. Para cada unha delas, eu vou definir unha variable que é quedarse co apellido desa primeira iteración. Eu vou definir outra variable office que é quedarse co oficio deste valor de mRow. E vou ordenar por oficio. Vale, eu teño unha variable e vou ordenar por $emp oficio. Tamén podría ordenar pola variable, pero eu podo ordenar por este valor de aquí. Queres ordenar por emp? Non, quero ordenar polo oficio que ten este empleado. E que vou a devolver? Vou a devolver isto. Unha etiqueta que me invento eu, vale? Entre chaves e o acceso ás variables que quero devolver, por exemplo. Por que eu poño así? Porque estou utilizando concat. E concat por qué? Porque quero que me devolvas a variable $non, que é o nombre, o apellido neste caso, que me metas un espacio en blanco e que me devolvas o oficio. Vale? E despois que me cerres a etiqueta. Etiqueta podemos poñer o que nos dé a gana. Fijaos que é o que está montando aquí na parte abaixo. Vale? Temos a etiqueta, temos o texto e temos a etiqueta cerrada. Aquí explicamos un poquinho, despois vamos a ver máis exemplos, pero bueno, máis exemplos. Vale? Where, filtro resultados, order para ordenar, return, construye o resultado. Hai que ter en conta que unha cláusula else é obligatoria, podemos ter aquí, fijadevos que xa podemos meter estruturas máis completas, vale? Porque dixemos que había un where, que había un order, hai un return. Que vai a significar este if? Fijadevos nesta consulta, aquí. Vale. Vou a recorrer na universidade os departamentos. E vou a devolver. Vas a devolver todo? No. Non quero devolver, non quero que me deas todos os datos, vale? Quero que me devolvas si o departamento, fijadvos que en $dep teño esa información de departamento, se o departamento ten un atributo que sea de tipo A, entonces vasme escribir unha etiqueta tipo A e vasme pintar o nombre do departamento e vasme cerrar a etiqueta. Se non se cumple eso, non me faz nada. Con isto o único que conseguimos é que me saque os departamentos que son de tipo A, vale? Entonces temos un for que me recorre os departamentos e vai a devolver. Queres devolverlos todos? No, quero que me devolvas si se cumple a condición si
o tipo de departamento é A, entonces metes unha etiqueta tipo A e pintas o nome do departamento. Else non faz nada, vale? Aquí temos unha un poquinho máis completa, sempre vamos a executar un par delas máis e depois o deixamos. Vamos ver esta, por exemplo. Que me está facendo aquí? Mira, quero que me recorras en empleados en row. Quero que me ordenes polo apellido. E quero que me devolvas si o oficio é director. Entón, escribes unha etiqueta director, píntasme o apellido, quedaste co texto apellido, cerrasme a etiqueta director. Si non se cumple eso, posme unha etiqueta empleado, quedaste co nome do empleado e cerrasme etiqueta empleado. Evaluamos e vaime pintar si Alonso é empleado, que Arroyo é empleado e que este é un director, vale? Entonces, nós no return podemos construir if, podemos construir expresións máis complicadas para devolver a información. Bueno, vou parar un segundo aquí porque senón isto vai se nos facer moi largo. Todos os exercicios que veñan despois aquí de repaso xa os iremos vendo nas tutorías colectivas, vale? Pero poderos ir facendo vos. Cal é a única cousa que tedes que ter en conta cando fagamos cando ejecutemos xquery? Fixadevos que de momento sí que estou facendo expresións xquery, pero de momento só estou traballando con un empleado, é dicir, sempre con un ficheiro XML, estou falando deste ficheiro XML empleados daqui ou deste ficheiro empleados departamentos, etc. Vale. Aínda non estou mezclando distintos archivos XML para facer estas consultas. Por que digo eso? Porque cando vades ao material da plataforma, a maiores destes exercicios que puxen aquí de repaso, a maiores destos, vale? Que se vos acordades, bueno, cando descarguedes, criamos unha carpeta onde está marcas 2026, criamos unha carpeta con distintos materiales. A maior destos hai outros exercicios que vos subín na plataforma, dado un segundo. A maiores destos hai outros exercicios que son, por exemplo, estes que estedes aquí en xquery ampliación, que as súas posibles solucións. Cando vexades estas solucións de aquí, cando as vexamos, por si alguén se quera adiantando, cando vexades esta solución, vades a ver que aparece unha expresión deste tipo. Vou a copiar, xa sei que de momento non vai a funcionar, pero aparece unha expresión nas consultas deste tipo. Vale? Deixad un minuto aquí, coller a parte abaixo. Aparece for docking, o que me interesa que vexades é esta expresión, indoc. Vale? Cando eu queira facer unha consulta sobre un ficheiro XML en concreto e que non teña en conta os outros, a expresión, o for, vedes que é o mismo, in, aparece a expresión doc e indica aquí o ficheiro XML que eu quero usar. Entón, cando eu teña que facer consultas a distintas tablas, pois poderá haber un for que faga isto e podría haber outro for. Isto xa faremos outro vídeo máis adiante, vale? Outro for que me diga, mira, quero que a variable alumno, xa sei que non ten sentido esta aquí, vale? Pero a idea que a variable alumno tes que ir ao documento universidades.xml e buscar aí a ruta que fose, vale? En vez de ser profesor, se alumno, bueno, o que fose, pero vamos a indicar distintos archivos XML utilizando indoc, isto que estades vendo aquí. Vale? Nos casos, todos os anteriores que fixen, non sei se ainda os teño aquí en memoria, todos os anteriores que fixen, se vos fixastes, eu poño indec, non sei que, non sei quanto, porque eu só vou a traballar aquí co ficheiro empleados, non teña esta estrutura en outros, pero se eu quixera asegurarme que fora eso, pois faríamos o que acabamos de ver agora. Ou se usaríamos a estrutura esta que estades vendo, de indoc, pois en vez de poñer eso, poño indoc, aquí poñeramos entre comillas a ruta donde está, fijados como é a estrutura que estamos poñendo, aquí teríamos que poñer profesores XML, se quero traballar con profesores XML, voulle chamar empleados.xml, que é o meu ficheiro, vale? E despois o resto sería igual. Con isto estou indicando que quero que traballe con este archivo empleados XML. Se vos acordades ao principio do vídeo, había un momento que facía unha consulta en XPath, que sacaba os datos dos empleados, os dos departamentos, e vistes que me salían duplicados porque subira un ficheiro que era departamentos novo.xml, e dicía vos eu sal duplicado porque está buscando a información nos dos archivos porque a estrutura que ten os dos archivos é igual. Bueno, pois se eu nese momento vera posto for $dep indoc e collera departamentos.xml tal como está aquí, estaría forzando
a que solo buscase nese ficheiro XML. Vale, eu creo así que como introducción desto depois de chegar, tedes aquí máis consultas que se as vades executando está todo bastante, eu creo que está bastante ben explicado, vale? Tedes ejercicios a maiores, tedes consultas complexas con SQL. Mira, fijadvos, por exemplo, aquí temos está recorrendo os empleados, está quedando o apellido de eso, aquí hai estou vendo que hai unha errata, departamentos. Fijadvos que pode facer, vamos a intentar un minuto que non sei se teño aquí os datos, vamos a isto un segundo, a ver que é o que facía esta, vale? Fijadvos como está, perdón, isto. Fijadvos que está recorrendo os empleados en row, está definindo unha variable que sea quedarse co apellido, está outra variable quedarse co departamento, está definindo outra variable que é acceder a outro archivo, isto estaba mal, departamentos, a acceder a outro archivo XML, quedarse co departamento. Fijadvos como está montando aquí a información, vale? Con este for recorremos empleados. En $emp vai meter o primeiro empleado. En $dep vai meter o departamento desempleado. Necesita sacar o nombre do departamento desempleado. O nombre está noutra tabla, está na tabla departamentos. Entonces di, mira, o nombre é ir á tabla departamentos, entrar en DevRow e quedarte co departamento. Pero con que departamento? Co que ten o empleado. E onde teño o departamento empleado? Témolo aquí. Vale, pois usamos a variable que acabamos de calcular aquí para o departamento do primeiro empleado, usámosla aquí para sacar o nombre do primeiro empleado, vale? E despois que vou a devolver? Primeiro vasme devolver o empleado, o departamento é o nombre. Non sei se hai un error de sintaxis, pero se isto funciona, vedes que me está sacando o departamento do empleado. En resumen, que estou facendo? Estou facendo un cruce que é de dúas tablas, da tabla departamentos e da tabla empleados. E como faz o cruce? Bueno, pois eu vou á tabla empleados, collo o empleado, fijados a consulta, búscame todos os empleados, é dicir, vou aquí e quedome con esta en row, vale? Despois que me diga, dime, mira, o empleado é quedarme co apellido, pois no primeiro caso quedaríame con este apellido, a variable con este apellido. Despois que me di, quédate co departamento deste empleado, estou na primeira iteración, quedaríame co departamento do empleado que o temos aquí, departamento 20, vale? Que fai despois? Vale, xa teño o departamento 20 aquí almacenado, quero unha variable nombre. Que fago con este nombre? Quero que vayas aos departamentos. Vale, e quero que nos departamentos, xa non nos empleados, quero que nos departamentos que entres a DevRow, é dicir, quero que nos departamentos, que entres a DevRow e que vayas ao departamento número 20, 20, que é o que me dicían. Este é o departamento número 20, vale? Vale, pois quero que sea o departamento 20. Unha vez que teas aí no departamento 20, supoñendo que fora o departamento 20, quero que te quedes co nombre, investigación, vale? Entón, nesta variable vou almacenar investigación. E que vou a devolver? Pois unha etiqueta resultante, vale? Donde me vai a decir, mira, o empleado, si, o empleado teño aquí, quedeme co apellido do empleado, pois Sánchez. Cal era o departamento que tiña? O departamento é o 20. E como se chama ese departamento? Xa o fun buscar aquí, témolo de nombre e sacamos o nombre que é investigación. E esta é a forma que temos de cruzar pois varias tablas. Fixadvos que aquí estou facendo referencia directamente, usando igual que antes, directamente o ficheiro, pero acordadvos que sempre podo facer o que dixen antes, doc, in, entre parénteses, dicir xusto de que ficheiro queremos sacalo, vale? Bueno, pois ides unha forma de practicar isto e ir repasando todo isto. Venga, vou deixar entonces aquí o vídeo.